Os viñedos avanzan na etapa da brotación. Cada vez as parras lucen máis verdes e comezan a verse os primeiros sacios. Nestes períodos, os traballos dos viticultores comezan a ampliarse. Un dos máis importantes é a da selección dos brotes. Entonces, donde vexamos que hai algún amontonamento, que brotaron xemas de máis ou brotes de máis, eliminámoslos que é rápido, entonces vamos a priorizar o crecemento destas xemas, destes brotes que van ser os produtivos. Se non se fai, pois pode haber algún amontonamento que vai a dar problemas despois no futuro, pois incluso sanitarios. Nesta época tamén comenzan os primeiros tratamentos. É importante que os viticultores estean pendentes do tempo para realizar as aplicacións. Con ventos superiores a 11 km por hora non debemos facer aplicacións, pois vamos a ter unha cantidade de produto que non vai cair onde nós queremos, que é nas follas, non? Entonces, desde o punto de vista medioambiental, pois é interesante, é necesario, pois ter eso en conta cando queremos facer a aplicación. Neste momento son aplicacións de poucos litros que se fan rápido, entonces buscar o momento do día donde menos vento faga e, evidentemente, que non chova, non? O consello dos técnicos é anticiparse aos temporais e aplicar o tratamento xusto de produto. É como o programa que había antes, o precio xusto, e sobre todo para que sea o xusto é ir en preventivo, porque se despois, se temos que curar, vamos a asumir por unha parte unhas mermas de cantidade, pois o racimo ou o brote que sea afectado xa non se vai a recuperar, e despois pois vamos ter que ser un pouco máis agresivos para intentar cortar a enfermedade. Se vamos en preventivo antes das chuvias con estes produtos que temos, pois vamos a despois acabar a campaña con menos tratamentos. Os técnicos tamén aconsellan tratar contra o idio e realizar o mantemento do chan para evitar que as ervas compitan coa cepa e que así creza máis vigorosa.